O ciclocross chega a Boiro este 6 de decembro. Está aberto para ciclistas de 12 anos en adiante e agárdase que 300 corredores se suban á bicicleta nesta proba. O ciclismo protagonizará o calendario deportivo da comarca esta fin de semana. O sábado vivirase a 38ª edición do trofeo Ciclocross Concello de Boiro. En esta ocasión celebrarase nas inmediacións do río Coroño, en Praia Xardín. Enhoraboa xa por un ano máis desta proba tan atractiva para o mundo do deporte, para a bicicleta. Animar a todos os deportistas a que se sigan inscribindo, como creo ainda que están abertas as inscripcións aínda, porque, bueno, vai a ser eu creo que unha xornada máis de ciclismo, de ciclocross, donde sempre ten moitísimo éxito esta xornada. Participan cinco categorías masculina e femenina que van desde rapaces, cadetes, infantiles, que son os máis pequenos. Pois estamos falando de nenos e nenas de 12 anos hasta máster de 50 e 60 anos. A proba organizada polo Club Ciclista Barbanza desenvolverase nun circuito de preto de 3 km. Nesta zona do recorrido non hai moita lama, entón o que temos un produto natural que lle chaman area, pois este ano pois van a levar unha boa dosis de area aos corredores. Temos previsto que participen uns 300 corredores, desde a categoría infantil, tanto masculino como femenino, hasta a categoría élite. Virán de toda Galicia, incluso de España, porque esta proba é puntuable para o ranking de España de ciclismo e máis puntuable para a Copa Galicia do Porvir. A competición arrancará sobre as 10 da mañá deste sábado e nela tamén colabora a Federación Galega de Ciclismo. Agradecer ao Concello e, como non, ao gran artífice desta 38 edición, 38 anos, aí nos queda, non 38 anos do ciclocross de Boiro, que, como decía antes José Ramón, organizado por o Clube Ciclista Barbanza, 38 edición dunha proba que é puntuable por ranking nacional, unha proba en xebre no ciclocross galego, e sobre todo unha proba moi vistosa, espectacular, nun entorno incomparable, que temos aquí en Praia Xardín, en Boiro, donde se van a reunir antes, como ben decía, cerca de 300 participantes de todas as categorías, tanto nenos e nenas masculino como femenino. É unha proba que vai a ser puntuable, ademais, por o ranking nacional, tamén para a Copa de Galicia. Dende aquí, dende a Federación Galega de Ciclismo, unha vez máis, darvos as grazas a todos que facedes que isto sexa posible e, sobre todo, seguir facendo edición tras edición. Non é fácil dar como están as cousas. E garantiu o apoio da Federación para a vindeira edición. Pola súa parte, o alcalde de Boiro, José Ramón Romero, animou a veciñanza a achegarse este sábado ás inmediacións do estuario do río Coroño. Para ver esta proba de ciclocross tan mítica e tan consolidada no noso concello e darlle vida a eses 300 corredores que seguramente vendrán acompañados dos seus familiares e que disfruten de Boiro, da nosa gastronomía, da nosa xente e tamén do espectáculo deportivo. Os ciclistas participantes daránse cita este sábado a partir das 10 da mañá e ata as 3 da tarde nesta proba que está a nada de cumprir a súa edición número 40.